Os alumnos de quinto imos ler uns poemas de Rosalía de Castro, porque o 24 de febreiro conmemórase o aniversario do nacemento dela. Rosalía naceu en Santiago de Compostela, pero criticaron unhas tías que vivían perquiño na aldea de Ortoño. Ali medrou e aprendeu a falar. Como a xente de Ortoño falaba galego, Rosalía aprendeu esta lingua e as cousas bonitas que nela lle cantaban. Miña santiña, miña sila. Miña santiña, miña casa, na cariña de calabaza, e despertardes, e descenderte, e despegardes e despegar, e despegarche para bonita, se me arrependes e deseado. En Ortoño aprendeu tamén a coñecer as árbores e as flores, e as estacións do ano os seus campos. Rosalía andaba polos camiños e polos matos, enrollábase por chuvas na breta, e bebía nas fontes, e escoitaba os paxaros, os grilos, o moucho, os pequenos, os papás, e seguro que os chicos do neto escolían. Tienes que ler alto, que se non se oye. Alto. Tamén vi traballar a xente, e soubo que os homes tiñen que emigrar, e que as mulleres quedaban soas cos meniños e meninas, pasando moitos traballos, por iso escribiu despois. Se van. Galicia sin homes quedas, que te poidan traballar. Tes, en cambio, orfos e orfas, e campo de soledad, e nais que non teñen fillos, e fillos que non ten pais. E como en Ortoño a xente tamén cantaba, Rosalía aprendeu ali moitos dos nosos cantares. Has de cantar, que che hei de dar zonchos. Has de cantar, que che hei de dar moitos. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Eu ben vin estar o moucho, en riba daquel penedo. Non che teño medo, moucho, moucho, non che teño medo. Aquelas paisaxes e aqueles cantares ían de axudar a ser poeta. Xa con súa nai viviu en Padrón en Santiago de Compostela. A súa vida desde aquela foi moi diferente. Ía á escola, debuxaba e pintaba, tocaba a guitarra, a arpa, a flauta e o piano. Representaba obras de teatro. Lía moito e escribía moi ben. Por iso asiña soubo contar historias e facer poemas, porque Rosalía foi unha grande escritora. Teño 3 pitas brancas e un galo negro que han de poñer vos ovos andando o tempo. E hei de vendelos caros polo xaneiro. E hei de xuntar os cartos para un mantelo. E hei no levar posto no casamento.
van medando co galo negro para poñer os ovos e todo aquelo de xaneiro. Con cartos e o casamento, miña prenda da alma, vamos bebendo. Aos 19 anos marchou a Madrid. Ali coñeceu escritores importantes, como Manuel Murguía, co que casou. Tiveron 7 fillos, dos que se criaron 5. Alexandra Aura, Gala, Ovidio e Amara. Murguía animouna a escribir Cantares gallegos, un libro moi importante para a nosa lingua e a nosa literatura. Recordando a publicación deste libro, celébrase cada 17 de maio o Día das Letras Galegas. Cantaste Galicia, teus dulces cantares, que así mo pediron na beira do mare. Cantaste Galicia, na lengua gallega, consolo dos males, alivio das penas. Mimoso, suave, sentida, queixosa, encantada si ríe, conmove si chora. Rosalía e a súa familia tiveron moi pouco acougo. Cambiaron moito de fogar e percorreron terras moi diferentes da nosa. E ela non se afacía en ningún lado como en Galicia. Naqueles desertos brilla, claro, ardoroso e insolente, con perdón del, pois de modo aquel de non queima da xente. E se cal con tales bríos, aprovense en liña planta a fonte os sedentos leitos. Los textos que componía para un novo libro da dor dos que tiña e marchar como lle pasase a ela e aos seus. Foi a Pascua en Xeita, chover en Sanxao, a Galicia fame, logo chegarás. Con malinconia mira para o mar, os que noutras terras ten que buscar pan.